Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra, a través da Estación Fitopatolóxica do Areiro, recomenda manter unha vixilancia constante dos viñedos, especialmente sobre os acios, ante unhas condicións meteorolóxicas que continúan sendo favorables pro desenvolvemento dos principais fungos da vide, malia o excelente estado sanitario que presentan en termos xerais as parcelas da provincia. Segundo as observacións realizadas polo persoal técnico ao longo desta semana, apenas se produciron cambios na fenoloxía da vide respecto aos días anteriores. O albariño continúa sen iniciar o pintado, aínda que en algunhas cepas das comarcas do Rosal e do Condado xa se aprecian de forma moi puntual os primeiros indicios do cambio de cor dos grans. Nas variedades tintas e rosadas máis temperás, este proceso continúa avanzando lentamente. De manterse a evolución habitual do cultivo, a vendima non comezaría antes da última semana de agosto e previsiblemente estenderíase xa a primeira semana de setembro, aínda que esta previsión dependerá da evolución da climatoloxía e do estado sanitario das viñas. No relativo ao mildio, a Deputación destaca que, a pesares da elevada humidade rexistrada durante os últimos días e das condicións favorables para o desenvolvemento do fungo, as revisións efectuadas esta semana constatan un magnífico estado sanitario das viñas, independentemente da variedade ou do estado de desenvolvemento dos acios. Os captadores da Estación Fitopatolóxica rexistraron valores moi elevados durante a fin de semana, o que confirma que o patóxeno permanece activo. Con todo, os síntomas continúan limitados ás plantas testemuñas en tratamento e a unha parcela concreta na que a intervención deficiente realizada ao inicio da campaña permitiu a reactivación do mildio larvado. O persoal técnico lembra que mentres o pintado non se inicie, os acios continúan sendo sensibles á enfermidade, polo que recomenda manter unha vixilancia permanente para detectar con rapidez a aparición de novos síntomas e actuar únicamente cando resulte necesario. Ademais, incídese na importancia de continuar cos labores de manexo da vexetación. O intenso crecemento das cepas e da vexetación acompañante fai imprescindible favorecer a ventilación dos acios e reducir a humidade no interior das viñas, creando un ambiente menos favorable para o desenvolvemento dos patóxenos. No caso do idio, durante esta semana só se detectaron síntomas moi leves nunha acción nunha viña do Salnés, situada nunha zona especialmente sombría e pouco ventilada, ademais das plantas en tratar da parcela experimental do Areiro. No resto das parcelas revisadas non se observaron síntomas, mais a Deputación recomenda manter a vixilancia
vixilancia é continuar coas esfollas naquelas viñas con exceso de vexetación, xa que os acios seguen sendo susceptibles ao ataque deste fungo mentres non comece o pintado. Tamén esta semana se observou un incremento dos síntomas da cariose e erinose en diferentes parcelas da provincia. Ademais, continúan aumentando os danos derivados dos golpes de sol nos acios excesivamente expostos, do estrés hídrico en cepas máis débiles e das enfermidades da madeira, que xa provocaron a morte de algunhas plantas. Como novidade desta semana, o persoal técnico constatou tamén os primeiros danos provocados por aves e avespas en acios de distintas variedades, especialmente na comarca do Rosal. O 29 de xullo Cambados renderase a súa festa do Albariño, unha cita que na súa 74 edición xa ten pregoeiro. O actor cambadés Flaco Estevez será o encargado de dar o tiro de saída. O gran evento anual que temos en Cambados, que é a Festa do Albariño. Unha festa que este ano cumple 74 edicións que a convirten, pois xunto con outra, na máis veterana, na máis longeva, na decana das festas vitivinícolas de España. Así, ata o 2 de agosto a vila estará de festa. O epicentro será o Paseo da Calzada. Aquí instalaránse as 42 casetas nas que se poderán beber os viños das adegas da denominación de orixe Rías Baixas. Estarán abertas dende o mediodía ata as 3 da madrugada. Este año hay un pequeño cambio de distribución en lo que es la distribución de las casetas para dejar algo más de espacio en el centro, de tal forma pues que la gente tenga más movilidad. Entonces nos traeremos algunas de las casetas a uno de los laterales. Y después, bueno, decir que la gente que visite las casetas tendrá la oportunidad de catar todas las categorías y todas las tipologías de vinos que están amparadas bajo el paraguas de la denominación de origen. O Salón José Peña repetirá como escenario do Túnel do Viño. A actividade cumpre xa 15 anos, ofrecendo unha alternativa para catar as elaboracións da DEO nun ambiente máis tranquilo. Lo que buscamos con el túnel del viño es desvincular un poco a los expertos que vengan y que quieren catar en un ambiente un poco más reservado, más recogido, sacarlos de lo que es el bullicio del Paseo de la Calzada y que tengan la oportunidad de, bueno, pues probar esos vinos en un ambiente como más recogido y más profesional. Participan 82 bodegas. Y decir que en total tenemos 207 marcas. O sea, los expertos que se quieran acercar, este año va a ser el año que más marcas hemos tenido. Tenemos 207 amparadas por la denominación de origen, hay vinos de la añada 2025, tenemos vinos de añadas anteriores, cosechas desde el 2013 hasta el 2024, tenemos elaboraciones especiales, espumosos, tintos con denominación de origen, o sea que, bueno, la verdad es que yo creo que es una de las oportunidades francamente más importantes que va a tener cualquier profesional
que quiera tener un conocimiento mayor de lo que son los vinos de Rías Baixas. A terceira pata vitivinícola da festa é a cata concurso. Na súa 28ª edición contará con 61 adegas participantes. 23 expertos encargaránse de avaliar os seus viños na procura de escoller os 3 mellores. Jueves día 30 a las 10 de la mañana en el Parador de Cambados, en el Salón Bazán, es cuando se arranca la cata con lo que se llama la cata prima, que es la cata de selección, donde, bueno, pues mediante cata ciega se catan todos los vinos, se analizan todos los vinos organolépticamente y se seleccionan en esa cata ciega los 12 mejores o los 12 que el panel considera mejores, que serían los que se catarían el viernes, día 31, en el mismo Salón Bazán, pero ya a partir de las 11 de la mañana. Y de ahí saldrían los 3 primeros clasificados: medalla de oro, medalla de plata y medalla de bronce. Os gañadores daránse a coñecer tras o xantar oficial do domingo. Sabedes que o xantar, por motivo das obras no Parque de Torrado, no Pazo de Torrado, non podemos celebrarlo ali, e ímolo celebrar na Sociedade Cultural. Bueno, un pouquiño máis pequeno o recinto, probablemente teñamos que acortar en 50 persoas con respecto ao ano pasado. A festa completase cunha ampla oferta musical. Os grandes concertos de Fefiñáns, encabezados pola proposta de música urbana de Luar Laele e Roa o venres 31, as orquestras e as sesións DJs en diferentes puntos da vila porán a banda sonora. Para un concello como Cambados, non, ser capaz de manter este nivel, eu creo que ten moito mérito, tendo en conta que competimos con grandes cidades e hoxe en día realmente resulta moi difícil armar un programa de concertos tendo en conta pois que estamos a falar de que hoxe en día as produtoras piden realmente auténticas barbaridades. Para garantir que o Albariño transcorre sen sobresaltos, Consello Regulador e Concello reforzarán os efectivos das forzas e corpos de seguridade do Estado coa contratación de seguridade privada. Tamén se incrementarán o servizo de limpeza e o sanitario coa contratación de ambulancias e mesmo unha ambulancia medicalizada para as noites de venres e sábado. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Bouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Meaño pecha unha edición redonda da súa Festa do Viño. A cita celebrou as súas bodas de prata con cifras de récord. Segundo a organización, repartíronse máis de 4.000 botellas. Que, xa estamos catando viño? Sí, catando viño. Albariño tocou? Sí. Con que estamos brindando hoxe? Con Albariño. Albariño? Sí. A verdad que moi ben. E que tal? Encantado. O viño. Viño riquísimo. Riquísimo. Que tal o viño? O viño cojonudo. Ser son de Padrón, don dos Pementos. Sí. Pero vivir en Vila García. É que eres asiduo á Festa do Viño? Pois é o primer ano que vimos. Porque uns amigos lle gusta moito o viño e tal, e dixernos de vir aquí, agora vamos a comer aquí un furancho, e disfrutando un poquinho da festa. Durante 3 xornadas, a Praza do Concello converteuse no epicentro dos viños de Rías Baixas. Ali reuniuse unha vintena de adegas do municipio que ofreceron o seu produto a prezos populares. ¿De Córdoba? De Córdoba? Sí. ¿Qué? ¿La primera vez que están aquí? No, ya hemos estado por aquí varias veces. ¿Así, en la fiesta del vino? No, en la fiesta estuvimos ayer, anoche, antes de anoche. ¿Este es el primer año? Aquí sí. ¿Aquí en la fiesta del vino? Sí. ¿Y esto queda anotado en la agenda para el año que viene? Por supuesto que sí. Me ha encantado, además le he dado la enhorabuena aquí a la organización, a los que están aquí en la barra, lo tienen todo súper bien organizado. Vengo de Barcelona. ¿De Barcelona? Sí. ¿Pero conocía la fiesta? Bueno, he estado otras veces porque, claro, tenemos familia aquí, mi mujer es gallega. ¿Qué sos, desde aquí, de Meaño? No, somos de la zona de Lugo. ¿De Lugo? Vivimos desde aquí. ¿Pero qué, la primera vez que estás? No, vimos a menudo, o sea, casi todos los años. Polos stands pasaron ao longo das 3 xornadas de festa milleiros de persoas, entre veciños e visitantes. Ademais de degustar o viño, o público tamén aproveitou para gozar das distintas propostas gastronómicas e da programación musical paralela. Un evento moi especial, un evento de unha festa de viño Albariño que está crecendo ano tras ano, está crecendo dun xeito sostible, con criterio,
en 3 zonas diferenciadas, unha zona de carpa onde participan 23 bodegas, unha zona de gastronomía debaixo dos árboles colindante e unha zona próxima para o tema da música que este ano é de primer nivel. Nesta 25ª edición o pregoeiro foi o televisivo Carlos Sobera, nomeado durante a festa Cabaleiro de Mérito. O presentador destacou a calidade do viño artesán de Meaño e puxo en valor o traballo das familias viticultoras do concello. Encantado de la vida de estar en Meaño y de disfrutar de esta 25ª fiesta. Maravilla, maravilla pura. Digo yo que presentar un programa tiene responsabilidad, pero un pregón como este... Más todavía, porque cuando estás presentando un programa estás en tu casa ya. Pero este pregón hai que hacer que se sientan contentos e orgullosos. Na festa, como xa é habitual, reuníronse tamén distintas confrarías enogastronómicas. En total, máis de 30 chegadas de distintos puntos de Galicia, o resto de España, Portugal e mesmo Italia. Este año es especial porque cumplimos el 5º aniversario de la cofradía que se creó después de la pandemia, pero es el 25 aniversario de la fiesta del vino y hemos hecho una buena reunión, hemos invitado a 33 cofradías que vienen de Italia, Portugal y todos los rincones de España, o sea que estamos muy contentos, la verdad. Neste acto, o presidente da Deputación, Luis López, foi recoñecido tamén como embaixador de honra polo traballo de promoción enoturística que se fai dende o organismo provincial. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A 34ª Feira do Viño do Rosal despediuse este domingo tras 3 xornadas que deixan unha edición histórica para o municipio. A Praza do Calvario rexistrou durante toda a fin de semana a maior afluencia de público da historia da feira, consolidando esta cita como un dos grandes referentes do verán en Galicia. A excelente resposta do público reflectiuse tamén nas adegas participantes, que coincidiron en sinalar o elevado ritmo de degustacións e vendas ao longo dos 3 días, chegando aos maiores rexistros dos últimos anos e confirmando o gran momento que vive a Feira do Viño do Rosal. Pola súa banda, o presidente da Asociación de Cavaqueiros do Viño do Rosal, Carlos Gómez, puxo en valor o papel das adegas e o interese crecente do público polos viños da subzona. A programación desta 34ª edición confirmou tamén a aposta por unha feira pensada para todos os públicos. Concertos, exposicións, obradoiros, visitas guiadas, actividades culturais e propostas gastronómicas reuniron durante toda a fin de semana milleiros de persoas nun ambiente de convivencia ao redor do viño e do territorio. A fin de semana estivo especialmente marcada polo ambiente familiar, cunha elevada participación nas actividades dirixidas á cativada. A principal novidade desta edición, o Túnel do Viño, recibiu tamén unha excelente acollida, reforzando a dimensión divulgativa da feira e ofrecendo ao público unha nova forma de achegarse á riqueza e diversidade dos viños do Rosal. Remata así unha edición histórica que consolida a súa evolución nos últimos anos e reafirma o seu papel como escaparate do viño, da cultura e do patrimonio do municipio, facendo do Rosal un gran punto de encontro ao redor das persoas e do territorio. Un ano máis, e xa van 29, Mallorca celebrou a súa festa do viño albariño. A cita está consolidada como un dos eventos gastronómicos máis agardados da illa. Este ano contou coa participación dunhas 50 adegas da denominación de orixe Rías Baixas. O evento volveu estar impulsado por Antonio Seijas e celebrouse no Club Náutico de Palma, convertido nun excelente escaparate para chegar os albariños ao público balear e os milleiros de visitantes internacionais que cada ano escollen a illa como destino turístico. Como colofón as actividades promocionais, celebrouse a 24ª Cata do Viño Albariño de Rías Baixas en Palma. Nela, a Asociación de Sumilleres de Baleares, xunto con profesionais da Escola de Hostalería de Illes Balears e recoñecidos sumilleres, realizou unha cata cega dos viños participantes.
Así, o primeiro premio foi para a Segre Ámbar de Adegas Pablo Padín. A prata recaeu en Pedras Louras de Bodega Lojo, mentres que o cuarto foi para Valmiñor, da adega do mesmo nome. Pola súa banda, o cuarto e quinto premios foron para Idosela Selección de Bodegas Eidosela e Pazo de Rubianes de Bodegas Arzoaga Navarro. A promoción desenvolvida en Mallorca non se limitou ao viño, senón que serviu tamén para dar a coñecer a riqueza gastronómica de Cambados. Durante o evento, os asistentes puideron degustar pementos da cooperativa Orsal e Vieira de Cambados, dous produtos que espertaron un gran interese entre o público e que contribuíron a ofrecer unha experiencia completa ao redor da excelencia gastronómica do municipio. Dende o Concello de Cambados valórase moi positivamente o éxito desta iniciativa, que contribúe a reforzar o prestixio internacional da Festa do Albariño e da denominación de orixe Rías Baixas, consolidando unha promoción que combina viño, gastronomía e destino turístico baixo unha mesma marca de calidade. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon.